As prazas de abastos galegas poden solicitar ata o vindeiro 14 de abril as axudas da convocatoria da Consellería de Emprego, Comercio e Emigración, orientadas a dinamizar e potenciar estes espazos e impulsar a súa certificación como mercados excelentes no marco da súa revitalización. Estas axudas son de concorrencia non competitiva e os beneficiarios poden solicitar un pago anticipado do 50%. A folla de ruta prevista no futuro Plan Estratégico de Comercio inclúe o compromiso de chegar aos 25 mercados excelentes en 2030. A nova convocatoria prácticamente triplica o orzamento da anterior, con 3,3 millóns de euros para poder dar resposta á previsión do incremento de solicitudes para realizar obras de mellora. Ademais, como novidade, os concellos contarán cun período de gasto bianual entre 2025 e 2026 para garantir que conten con maiores tempos de execución para as actuacións solicitadas. O obxectivo é fortalecer e consolidar unha rede ao abeiro do selo de mercados excelentes, un distintivo que impulsa a Xunta para recoñecer aquelas prazas de abastos que están a responder de xeito diferencial e destacado os retos de modernización e innovación sen perder a súa autenticidade e tradición. As achegas tamén as poden pedir as asociacións, cooperativas ou federacións de prazas de abastos e mercado para a dinamización e fidelización comercial.